As revistas literarias son publicacións periódicas dedicadas á literatura. No século XXI, as revistas literarias digitais poden tomar moitas formas diversas. Podemos atopar revistas literarias a través de xestores de contidos como WordPress e que teñan similitudes ou que sexan incluso blogs. Pode haber revistas literarias que estén aloxadas en wikis ou en outros formatos de publicación electrónica. Pero tamén se poden utilizar outros contextos para publicar revistas literarias, pois como, por exemplo, un grupo en Facebook ou un usuario de Facebook ou incluso Twitter. Se facemos unha serie de publicacións periódicas en Twitter cuns temas determinados e no ámbito literario, poderíamos estar tamén falando dunha revista literaria. Os autores poden ser poden ser moitos, e a estas revistas poden incluso incluir obras literarias completas. De todas estas cosas, de todas as dimensións que poden ter as publicacións periódicas centradas na literatura en Internet, imos falar o próximo día.